Samuel L. París tenos acostumado a compartir con él a experimentación. Un poeta loitando contra a rutina de diversas maneiras. Esta vez o creador deixou a poesía e entrou na experimentación narrativa. Pifostios son 61 relatos, algún deles para quedar a vivir, outros para reflexionar, hainos para escachar da risa, hainos poéticos, hainos desconcertantes. Hoxe o poeta vennos falar de narrativa, pero tamén de poesía, porque hai nada acaba de sacar outro libro máis, O tenro e o salvaxe, que non puidemos deixar de lelo tamén. Hola Samuel, como estás? Hola María, que tal? Ves con dous, ni máis ni menos en 2 meses, en 3 Falta... meses. Porque é o que fai falta en Galicia, que a gente este sacando todavía máis e máis e máis libros, sí. Imos empezar polo Pifostio, distinto, o sea, de repente apareces con un libro de relatos de narrativa, moi distintos en contido, en forma. Ti como concebiches? Ti que tiñas na cabeza? Que tiña na cabeza unha boa pregunta, ainda me pregunto a día de hoxe, pero realmente foi ir enredando, como todo o que levo facendo toda a miña vida é divertirme, quer dicir, o que pasa que sempre me estuve divertindo coa poesía porque era moito máis libre, e dixen, pero o que pasa, que na narrativa non podo facer o que me pete? Fun facendo esa pregunta ata que me din conta de que sí, parece ser que en Xerais tamén lles pareceu que se podía facer cada un o que quería, e aí foi, o sea, todo empezou a ir enredando e hasta que de repente me xuntei cunha cantidad grande, cada unha era de seu pai e súa nai, e dixen, isto poderá ir todo xunto en algún sitio? E dixen, por que non? E parece que sí, e decheslle forma con 5 partes, non? Entón, a lectora, neste caso, ponse a buscar dentro destas partes, habrá unha coherencia. Non, as partes son porque che petaron. A ver, eu creo que o título Pifostio xa era un pouco anticipatorio do que se podría un encontrar no libro. Sí, no, o das partes tamén por enredar, non? Por esa... Entendo que como lectores sempre buscamos dicir, a ver, que me está contando con todo isto? Pero, bueno, tiña 5 títulos guais, dixen, estes 5 títulos que pode ser para 5 partes e para adiante. Igual se estou enjanando, igual sí que ten un sentido. Igual nos ponemos a buscar e resulta que, claro, evidentemente, non? Son relatos... A min encantou o libro, sabes que che contei, son relatos nos que parece que empezas a xexar nun lugar e caes de cheo nel. Entón, claro, son curtos, non tes o antes nin o despois, hai unha parte, igual que na poesía, na que o propio lector construe o resto, non? Ti crees que sí? A ver, é que realmente moitas das cousas que facía en poesía podían encaixar un pouco neste tipo de enfoques, non? Con os textos poéticos que teño, sí que son un poquinho narrativos, son isto tamén de presentar certas escenas moi illadas, non? Como dis. Pero sí que neste caso, pois, eso, sí que che permite un maior desarrollo de personaxes, unha menor vinculación, digamos, e buscar unha lógica. Entón, sí que fun, cada un, obviamente, non todos obedecen o mesmo mecanismo, sí que hai bastante enredar e pasalo ben, pero claro, cada un nace, digamos, dunha premisa diferente. Sí que se nota, eu creo que o libro sí que se ve que os relatos parten dunha premisa de poderíase facer, contar esta historia, como podo contar esta historia? E se a meto dentro dun discurso de aceptación dos premios Nobel e conto esta historia super rara aquí dentro metida, quero contar algo dun laboratorio de experimentación genética en Curtis. Como conto? Pois, bueno, contar polas preguntas e respostas da súa página web. Cosas dese tipo. Entón, dixo, poderíase facer? E aí vese que hai experimentación, sí. O libro abre cun relato delicioso, que se chama A primeira de moitas, no que vas contando a primeira persoa que fixeron moitas cousas, os primeiros, non? Os que estaban aí. Un tributo pois á curiosidade, supoño, da xente. Falabas dun partido de Alcaraz no outro, esa conversa nunha páxina web de pedidos, non? Un cartel de prohibido que vai medrando, ou seja, hai moitos distintos, en algúns hai moita poesía, pero en todos hai filosofía. Sí, porque creo que, por lo menos o terreno no que me estou movendo últimamente, sí que hai moita reflexión, digamos, aínda que algunhas parecen mecanismos moi sinxeliños, ou son pequenos, o que comentas, o de Alcaraz. É un pequeno conversa entre dous narradores dun partido de tenis. E como se vai indo aí, pois son pequenos fogonazos, non? Pero sí que hai unha parte de reflexión, ou, por exemplo, o que comentas, da primeira persoa, ese primeiro relato inicial, partir da idea de ver como a xente se che vai indo da vida e vas pensando, haberá un momento no que ninguén lembre
o nome, os apelidos desta persoa que acabo de perder. E a partir deso, por dicir, bueno, pues tamén houve moitas boas persoas que empezaron e foron as que aprenderon algunha cousa inesperada, porque a humanidade ten esa cousa maravillosa, que facemos cousas tan estúpidas que son fermosas, non? En algúns hai algo real detrás. Por exemplo, Dampa, ese que é un mail que van a Manzaneda e resulta que sen querer contéstalle o amante, montas un lío bestial no colexio, non? O da AMPA en concreto non, pero sí que o da AMPA, que é unha cadea de correos dunha AMPA, que a gen sin querer manda a responder a todo o mundo confesando unha infidelidade sin querer, ven un pouco tamén da idea deses grupúsculos de nais e pais, eses grupos de WhatsApp que todo o mundo ahora mismo está moi tensionado ca situación política actual, pero todo o mundo sabe que a Terceira Guerra Mundial vai empezar con un grupo de WhatsApp de pais e nais, realmente. Pero sí, hai algúns que sí que teñen algún fondo real, sí que teñen algúns que son incluso bastante persoais, o que pasa que os toco de maneira un poquinho tan esencial porque formalmente tamén me resultaba atractivo. Bueno, ese é o Pifostio, que el fala lixeiramente del, pero é un libro delicioso, xa digo, non? E logo resulta que temos este outro, non? Que saiu un mes antes, O Tenro e o Salvaxe, na colección do Embate, que sí que poesía que fixeches nun retiro, que sorte, na illa de San Simón, que é un libro moito máis íntimo do que eu che tiña coñecido polo menos, non? Pero que sigue tendo aí moito cachondeo no medio, moito humor, aínda dentro íntimo. Sí, porque, bueno, no fondo o humor é unha mostra de vulnerabilidade, non? É unha forma de defender tanto o mundo que consideras hostil e ti vas un pouco safando por aí, non? Hai xente que usa a violencia e usa o humor para me defender, ou polo menos por aí. Sí que foi a primeira vez que me permitín tocar certos temas, non? Sí que, de feito, a residencia foi moi necesaria, a residencia de San Simón, para poder permitirme ese tempo de reflexión, de ver como atacar certas cousas, non? E como ir unindo a forma co tema que quería tratar. O Tenro, mellor podía ser este, o Salvaxe o Pifostio? Hai un pouco de relación, dentro de que un obviamente é moito máis persoal e o outro é moito máis enredo, non? O Pifostio é máis enredo, sí que hai unha certa interrelación entre eles, sí. A parte disto, tenos acostumado, xa decíamos antes, a experimentar, non? A experimentar de todas as maneiras posibles. En 2013 publicaches un poemario completo a semana no blog. No 15, eso, menuda que te metiches, no 15, baixo demanda 25 poemarios inéditos feito a man. No 23, poemas que enviaches en postais, non? Ahora o Pifostio. Que che queda por facer? O problema non é que me queda por facer, o problema é o tempo que teño para facelo. Porque ideas para facer o idiota, para andar enredando e todo eso é a barrela. A ver, que ir a San Simón ou non sei. Samuel, dous traballos excepcionais e maravillosos, ben diferentes, e paga a pena coñecerte a través deles. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Moitas grazas. Tamén hai en Pifostio, por certo, un relato dunha liña simple que di así: sempre me dis o mesmo, pero eu escoito cousas distintas. Non perdades os últimos traballos de Samuel L. París. Nos seguimos e de contado imos a Vigo.